En regio de este símbolo que non todos poden ter, un símbolo a toda unha vida de traballo e dedicación aos nenos, un símbolo a honestidade e a grandeza, un símbolo que vale máis que unha coroa de ouro. E agora, Dona Milagros Vidal Loureiro, en representación do Cole CI Parealonga, vai facer entrega desta outra gran coroa de Loureiro a don José Salvo Pastor. Outro aplauso. E agora hoy vamos a celebrar aquí toda una vida de grandes recuerdos que nunca iremos a olvidar, pues eso es imposible, xa non máis horas para sustituir, xa non máis plastros, cartas nen reforzos, pero dos martes botas a dormir, será agora o primer decreto. Para regio, con 14 kilos menos, xa tempo de prepararse, pois despois de xubilarse, para ser un tío moreno, desde siglos de viaxe, por relaxarvos no momento, hai que estupendo que che pague, sempre iba a traballar, cada día sempre o mesmo. Como vos ides xubilar, pensando só nos miles de recordos, estos aplausos ainda por facer, que non quedar aquí cos compañeros.
compañeros, como non ires a volver, oh, a este colexio que vos quere tanto, a orientadora se nos vai, que protege nunca máis, como non ires a volver. Recuerdos de todos estos que está por hacer.